Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios. Oremos. Te suplicamos, Señor, que la poderosa intercesión de la Virgen María en su advocación del Carmen nos ayude y nos haga llegar hasta Cristo
monte de salvación, que vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. El Señor esté con vosotros. Y con tu espíritu. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros. Amén. Y ahora un aplauso a la Virgen. Pois agora, despois deste aplauso, reitero as gracias a todos os que colaboraste na festa. Felicito aos mariñeiros e aos portadores da imagen do Carmen, porque eu sei que pesa, realmente é un sacrificio, pero ese sacrificio, a veces necesitamos ter un pequeno sacrificio para que eso nos axude a veces pois a ver a propia realidade da vida, que non todo é fácil e sencillo, sino que a veces aquilo que nos costa é o que realmente valoramos. Que a Virgen do Carmen os ampare sempre nas singladuras do mar, cada día que salides a fañar, que ela vos proteja e que ela vos axude sempre, e que sea a intercesora ante Dios, e eu pido que vos acollades sempre debaixo do seu manto. Agradezo ao Padre Carlos a súa presencia, agradezo pois esa disponibilidade que puxo para estar con nós este día, agradezo a Ezequiel que se incorporou tamén agora ao final, pois tamén estea aquí, non sei dicir máis gracias a todos por todo. De verdad que a min encheme de alegría cada vez que participamos, facemos que as cousas salgan ben. As cousas non son só cousa do cura, senón que cousa de todos. E se entre todos facemos facer as cousas bonitas. Gracias e felicidades a todos. E demos unha pausa al mariñeiro. Unha tixeriña cando poñades os pés no barco para ir para o mar, nunca deixedes decir: Dios te salve María, llena eres de gracia. Aquí no, pero falando para dentro. Eu aseguro que a Virgen non os vai a deixar nunca, nunca solos. Pois disfrutar da festa. Podedes ir en paz.